Entón, como estades en minoría, necesitades negociar os proxectos. E o que traedes hoxe aquí é o cumprimento dunha promesa electoral, que, repito, é lexítima, pero que o noso grupo non comparte. Por que non comparte o noso grupo? Preguntamos. Hai un proxecto de mobilidade previo que indique a idoneidade do novo mercado municipal nas naves de Aceros del TEA? Existe un estudo que se fixera sesudamente para chegar a esa conclusión ou simplemente é un capricho do Partido Popular? En Ponteareas fan falta espazos culturais, está demostrado. A xuventude, a mocidade do noso povo leva reclamando durante décadas que existan espazos de desenvolvemento cultural para activar a democracia cultural e para podermos ser así un poquillo máis libres. Dende o noso grupo o que formulamos é que se convoque con urxencia a Comisión para a EDUSI, que foi algo do que se falou tamén outro día na Xunta de Portavoces, para analizar exactamente como están os fondos EDUSI, porque según o concelleiro Francisco están en situación crítica, pois queremos comprobar que están en situación crítica, analizar e poñernos a disposición para que os fondos EDUSI se aceleren e se poidan cumplir. Nos insistimos, desde Ponteareas en Común vamos a votar non, porque hubo simplemente un cambio de uso por un capricho do Partido Popular. De momento, nada máis. Entón, como estades en minoría, necesitades negociar os proxectos. E o que traedes hoxe aquí é o cumprimento dunha promesa electoral, que, repito, é lexítima, pero que o noso grupo non comparte. Por que non comparte o noso grupo? Preguntamos. Hai un proxecto de mobilidade previo que indique a idoneidade do novo mercado municipal nas naves de Aceros del TEA? Existe un estudo que se fixera sesudamente para chegar a esa conclusión ou simplemente é un capricho do Partido Popular? En Ponteareas fan falta espazos culturais, está demostrado. A xuventude, a mocidade do noso povo leva reclamando durante décadas que existan espazos de desenvolvemento cultural para activar a democracia cultural e para podermos ser así un poquillo máis libres. Dende o noso grupo o que formulamos é que se convoque con urxencia a Comisión para a EDUSI, que foi algo do que se falou tamén outro día na Xunta de Portavoces, para analizar exactamente como están os fondos EDUSI, porque según o concelleiro Francisco están en situación crítica, pois queremos comprobar que están en situación crítica, analizar e poñernos a disposición para que os fondos EDUSI se aceleren